todos e a todas. Eu chamo-me Lola e quero recomendar este libro. A min gustame moito porque fala dun coelho que dicía que só lle gustaba o verde. E outros animais dabanlle outros alimentos e el dicía que só lle gustaba o verde. E se quere saber como continúa, animovos a que o leade. Hola a todos e a todas. Eu chamo Minar, para os que non me conocedes. Eu recomendo este libro que se titula A nena que abrazaba as árbores. Dígolo porque hai unha nena que se chama Lucía que está ca súa familia co seu amigo Alexandre, que sempre disfrutan abrazando as árbores, disfrutando dos sons da bosque e vendo o maravilloso que é a natureza. Bo día, nenos e nenas. Hoxe quero vos recomendar un libro que se titula Perro Apestoso. A mí gustoume moito porque fala dun canciño que ten un amigo que se chama Chaplapla, é un gato. E a min tamén me gustou porque conta moitas aventuras. Espero que o leades. Hola, chamome Isabela. Hoxe quero vos recomendar un libro de Xosé Neira Vilas e que se chama Galicia non se ledicia. E se o leedes unha vez non vades parar de leelo. E ten unhas ilustracións moi bonitas. Espero que vos guste.